A ver, claro, habería que primeiro ver que é ser músico de jazz, eso primeiro, porque eu sempre entendín o jazz como a música, bueno, de maior exixencia, pero tamén de maior liberdade para poder achegarte a ela dende calquer, vamos, casi dende calquer inquedanza musical. Entonces, se ti pretendes vivir única e exclusivamente de tocar jazz en Galicia, eu penso que é imposible, a non ser que necesites que vivas con moi pouco, non? Con pouquísimo, comparado con outras profesións. Eu creo que estando ahora mismo nunha sociedade globalizada, interdependente e superconectada, eu creo que as fronteiras se borran, non? Entonces, eu cando falo de jazz galego, pois falo de Iago Vázquez que está en Nova York, ou falo de músicos que traballan en Portugal, ou falo de proxectos que o seu obxectivo claramente é xirar fora de Galicia, fora de España e incluso fora de Europa. Entonces, eu creo que os músicos temos que ser primeiro temos que ter altura de miras para saber que o noso campo, o noso hábitat natural de traballo é o planeta, non temos que estar limitados. Despois si é certo que no día a día eu creo que nunca houbo un desfase tan grande entre o talento, a preparación, a inversión a nivel público, non? Tamén tan grande no jazz e un nivel de precariedade tan dramático, non? O feito de tocar, o feito de gravar, o feito de compoñer, o feito de xirar estáse convertindo nunha tarefa, pois, non sei, casi heroica, non? É super complicado. Despois, sempre levase falando dende que eu
bueno, empecé a interesarme polo jazz, levase falando de jazz galego, levase falando de xeracións de músicos de jazz galego. Eu creo que nunca a nivel autonómico, por exemplo, hubo ningunha axenda referente ao jazz. Cero, o sea, non houbo nada. Entonces, tamén un músico de jazz é consciente do abandono total que ten o que está facendo. É dicir, vivimos do noso público, vivimos da xente que fai webs, fanzines, programas de radio totalmente altruista, e vivimos da paixón que ten moitísima xente por esta música, pero realmente nós non contamos como comunidade en torno a unha disciplina como jazz, nunca contamos para a nivel autonómico, non? Despois, puntualmente, hai deputacións que poden apoiar un circuito ou pode haber concellos que apoian un festival como este, non? Que son absolutamente necesarios, pero non é suficiente. Entonces, bueno, respecto á pregunta, hombre, eu sempre digo eu vivo da música, vivo de tocar, fundamentalmente, non son profesor, nin vivo de nada máis que non sexa tocar, e eu considero-me músico de jazz. Fago solo jazz? Non, porque, bueno, porque fago moitas máis cousas, non? Pero bueno, eu sempre, cando alguén se sorprende e me pregunta si se pode vivir, eu sempre digo, depende do que necesites para vivir, e si o teu campo de actuación é solo Galicia ou o resto do mundo.